A situación para os 60 traballadores de Toipes é complicada. Nalgúns dos casos débenselle 4 nóminas e unha paga extra. Só 3 os únicos que nestes intres están traballando, o resto están no ERE, están ao día. E que non hai visos de que esta xente cobre. É verdad que siguen dicindo que o 27 de noviembre van a pagar unha quinta parte do que se lle debe, que teñen pensado acabar de pagar en febreiro, pero, sin embargo, non saben o que vai pasar a partir de noviembre, que é curioso. O tempo xoga na súa contra, xa que a partir de agora cada día que pasa están perdendo cartos. O UGT non comparte a estrategia de manifestacións apoiada por comisións obreiras e recomendan aos traballadores que denuncien canto antes. Deixe de andar mareando a xente, que cada día que se pasa é un día perdido. Hai que denunciar, hai que iniciar as demandas. As portas estas están abertas e se fai falta que estén 10 ou 12 horas ao día, están. Que veña a xente que presenta as demandas. Porque cada día que se perde, cada día que pasa, cada día perdido.